Nacionalista galego, ¿no? E o facemos hoxe porque despois dese debate a totalidade toca falar das propostas que desde o Bloque Nacionalista Galego imos facer nas enmendas parciais que a compañeira, a nova compañeira Rosana Pérez, a miña nova compañeira nas Cortes Xerais, será quen vaya a falar destas cuestións. Por certo, aproveitamos para facer a presentación pública de que no Congreso dos Diputados pois somos dúas mulleres representando ao nacionalismo galego, ao Bloque Nacionalista Galego, Rosana Pérez e Maiseu, non? O cal para min é unha satisfacción, aínda que era unha satisfacción tamén estar con Paco Jorquera, pero os tempos nos poñen a cada un en sitios diferentes e, polo tanto, a disfrutar o que nos corresponde. En relación con a valoración que facemos destos orzamentos xerais, xa o expuxemos no debate a totalidade, como digo, fixemos énfase na afectación, na gravidade que estes orzamentos teñen co que vai ser a vida das persoas no Estado español e, polo tanto, en Galiza. É dicir, como vai a incidir no benestar das persoas. E vai a incidir dunha maneira tremendamente negativa, porque estes orzamentos son nefastos para os servicios públicos, como sanidade, como educación, como servicios sociais, e son nefastos, ademais, tamén para políticas que poidan reactivar a economía e que poidan, polo tanto, crear emprego. Ainda que onte o ministro quixo, onte non, antes donte, o ministro quixo buscarlle un punto de optimismo ao seu discurso, dicindo que eran os orzamentos que nos iban a sacar da recesión e máis a crear emprego, nada indica nos orzamentos que iso ia ser así, pero que, ademais, o propio goberno, despois de que os aprobou e que presentan nas Cortes, xa recoñecía que nunha previsión optimista que ia haber máis recesión, porque no ano 2013 ia haber unha recesión dun 0,5% e que se iba a incrementar o paro tamén. Pero bueno, digo que era optimista porque tanto desde o Fondo Monetario Internacional como desde a propia COE os indicadores eran moito máis graves. Era 1,6% a COE e 1,3% o FMI en relación co que vai a ser a recesión para o ano 2013. É dicir, que os orzamentos son unha vez máis, ou están, mellor dito, unha vez máis destinados a incrementar a recesión e a incrementar o paro. E iso foi o que onte tratamos de decirlle ao goberno a través da nosa enmenda de devolución e, sobre todo, tamén poñer énfasis, como decía, na situación das persoas, todas en xeral e, evidentemente, en particular aquelas máis vulnerables a situacións de dificultad, persoas maiores, situación dos pensionistas, etc. Unha dúbida que seguimos tendo porque o goberno non contestou é se vai a revalorizar ou non as pensións. Se contempla unha revalorización de 1% e eso non é de acordo ao establecido na Lei da Seguridade Social a revalorización das pensións, porque eso significaría que teñan que ser revalorizadas de acordo ao incremento do IPC e, polo tanto, todos sabemos que non é así. Outra das cuestións que queremos deixar claro nesta roda de prensa e que onte tratamos ali, pero non tan concretamente como queremos facelo hoxe, é a gravidade que os orzamentos xerais do Estado significan para os futuros orzamentos da Xunta de Galiza. Os orzamentos xerais do Estado obrigan as comunidades autónomas a incrementar as súas previsións de déficit público en un 50%. É dicir, había inicialmente unha previsión de déficit público de 1,5% e estes orzamentos obrigan a que a previsión sea dun 0,7%. Isto é gravísimo. E é gravísimo porque significa que é nas comunidades autónomas onde se van a ter que facer os recortes sociais, que vai ter que ser en Galiza, nos orzamentos galegos, onde vai haber que facer recortes en sanidade. E xa vemos, a estas alturas, como xa se ten recortado. Se van a facer recortes en educación, vanse a facer recortes en sanidade, etc. O goberno salda esta cuestión
nos orzamentos do Estado somente reducindo esa previsión un 15% e carga a responsabilidade nas comunidades autónomas. Cando non son as comunidades autónomas como xestoras destes servicios públicos as causantes da débeda. As causantes da débeda todos sabemos que é o sistema financiero e o sistema bancario. Por eso nos parece gravísimo y por eso nos parece gravísimo que o presidente da Xunta de Galiza, electo novamente, non quixera en ningún momento ser reivindicativo con esta cuestión co goberno central. Outra das cuestións que nos parece grave e que tamén atinxe de maneira especial a Galiza é a posición do goberno en relación co tecido produtivo, en relación coas políticas destinadas aos sectores produtivos. Os sectores produtivos, a educación e a I+D. Como sabedes, é público que un grupo importante de premios Nobel e parece ser que tamén de premios Fields ou algo lle chaman así, fixeron unha carta aberta dirixida a todos os gobernos, a todos os presidentes dos Estados da Unión Europea, alertándoos da gravidade que ten que sigan sendo austeros, que sigan recortando en investimento productivo, en I+D+I e en educación. Unha das cousas que dicen estas importantes personas é que transformar o conocimento en práctica significa garantir unha mellora competitiva, ser máis competitivos en Europa. E realmente, en relación con este axioma que fan estas persoas, o goberno foi todo o contrario. O goberno, o único que está a facer para procurar ser competitivos é a reforma do mercado laboral, non solamente abaratando o mercado laboral e precarizando ese mercado, sino rebaixando os salarios en xeral e de maneira particular tamén os de traballadores ou empregados públicos. Por lo tanto, non se está a facer absolutamente nada para que se poida ser productivos garantindo ao mesmo tempo os dereitos das persoas e o benestar. Para o Bloque Nacionalista Galego, polo tanto, estas cuestións son importantísimas e por iso vamos a facer enmendas, sobre todo en cuestións tan importantes como aquelas que inevitablemente hai que plantexar en educación, en sanidade, etc. Solamente un último apunte antes de pasarle a palabra a Rosana, e é que o que estamos a dicer dos recortes en políticas sociais se refliten nos propios datos dos orzamentos, non? É dicir, o Ministerio de Educación, Cultura e Deporte, que onde se condensan a maior parte das políticas sociais, se reduciu nun 17,2%. Se vamos ao de sanidade e igualdade e servicios sociais, se recortou nun 22%, e unha das cuestións graves dese recorte é que prácticamente quedan eliminada as transferencias ás comunidades autónomas daquelas cantidades necesarias para poder desenvolver as políticas da dependencia. As políticas de dependencia en máis dun 50% tiñan que ser financiadas polo Estado, e nestes orzamentos do Estado eso queda prácticamente eliminado. En cambio, outros ministerios como Defensa solo ten un 6% de reducción, Interior tamén ten un solo un 6%, a Casa Real, por suposto, solo un 4%, e ao Ministerio da Presidencia se incrementa nun 0,6%. De aí que nos definiramos estes orzamentos como os orzamentos da banca, que o goberno só está preocupado en reducir o déficit e en pagar os intereses da débeda, e así como onte mesmo dixemos, este goberno está disposto a salvar os verdugos e a arruinar as vítimas, como se ve todos os días. Mentras o goberno salva a banca, os cidadáns son botados á rúa. E non sei se vamos a ter que mirar moita xente vivindo debaixo dos pontes con esta política, ou das pontes con esta política do Partido Popular. Pero evidentemente o que está a facer este goberno é gravísimo para o benestar das persoas. E paso xa a palabra a Rosana. Ben,
Moi bo día, nesta miña primeira roda de prensa como deputada, en este caso no Congreso dos Diputados, en representación do BNG, quero aproveitar para saudalos a todos vostedes, quero aproveitar para decir que para min tamén é unha satisfacción traballar con unha diputada veterana como é a compañeira Olaia Fernández Davila, que é un honor sustituir a unha persoa como Francisco Jorquera no Congreso dos Diputados, pero sobre todo é un honor representar ao Bloque Nacionalista Galego, en este caso no Congreso dos Deputados. Ben, como acaba de expoñer a miña compañeira, acabamos de facer un traballo que foi unha enmenda á totalidade dos orzamentos e agora, seguindo efectivamente na senda da actividade e do traballo diario que non deixa de facer ningún só día o Bloque Nacionalista Galego, nos preparamos xa para elaborar as enmendas parciais a estos orzamentos. Onte, ou estes días, no debate dos orzamentos, pudemos ver como o proxecto de lei que nos presentou o Goberno do Partido Popular foi censurado prácticamente por toda a oposición. Nada máis e nada menos que 11 enmendas, ou o Goberno do Partido Popular se enfrentou a 11 enmendas á totalidade, que tamén, por outra parte, rexeitou, entre elas a do BNG, rexeitou de cheo, pasando efectivamente o seu rodillo da maioría. Uns orzamentos que, como xa se dixo, empeoran gravemente as condicións de vida da cidadanía e, en particular, da cidadanía galega e siguen engordando e siguen apoiando aos de sempre, á banca. Quero lembrar aquí que nestes orzamentos para 2013 se contemplan para pago de débeda máis de 38.500 millóns de euros, co cal, tendo que destinar esa grandísima cantidade a pago de débeda, evidentemente, van a quitar, e permítanme vostedes a expresión, do lombo, nunca mellor dito, de todos e todas nós. Ben, unha vez rematado, como digo, este proceso, comezamos xa a elaboración e a preparación das enmendas parciais ao orzamento e, dende logo, esas enmendas parciais non van ir no sentido que onte recomendou o propio ministro Montoro. O Partido Popular está empeñado en que as enmendas que se presenten sexan únicamente no sentido de corrixir o obxectivo de déficit. Evidentemente, o Bloque Nacionalista Galego non vai participar dese tipo de enmendas, sino que porá en riba da mesa a través desas enmendas parciais, de novo, efectivamente, que hai que mellorar os orzamentos en sanidade, hai que mellorar os orzamentos en educación, hai que dotar efectivamente a lei de dependencia que destrueu absolutamente este goberno do Partido Popular, hai que dotala económicamente para que non siga afectando a tantas persoas no noso país, máis de 25.000 en espera de resolución dos seus casos de dependencia, e dende logo vámolas centrar tamén en cuestións xa concretas do noso país, aparte das cuestións xerais. Por exemplo, imos poñer en riba da mesa donde están os cartos, que é tamén unha das maneiras que nos entendemos que nos sacarían desta crise, donde están os cartos e as partidas orzamentarias para incrementar o investimento en I+D+I, ou, por exemplo, para os investimentos productivos. Nos referimos, no caso galego, evidentemente, ao sector do agro, un sector fundamental para o noso país, ou, por exemplo, o sector da industria tamén fundamental no noso país. Ben, supoño que moita xente se pode preguntar de onde imos quitar as partidas, efectivamente, para dotar a estas novas que imos propoñer, para dotalas económicamente. Ben, nos realmente xa puxemos ao longo deste tempo as nosas propostas encima da mesa e pensamos efectivamente que se poden reducir, que se pode aplicar esa malentendida austeridade do goberno do Partido Popular a partidas como, por exemplo, ou a gastos como, por exemplo, o de defensa, que se poden eliminar as deputacións,
que tamén estamos aquí a falar de tomarse en serio a loita contra a fraude fiscal, que o Partido Popular evidentemente soslaya continuamente. Falamos tamén de facer unha reforma fiscal, como xa dixemos en outras ocasións, xusta, progresiva e, dende logo, unha reforma fiscal integral, ou, como xa se dixo tamén, falamos de diminuir o gasto da Casa Real ou da propia Igrexa, que sigue sen pagar o IBE do seu grandísimo patrimonio. Pois ben, como digo, e xa para finalizar e darlle a palabra ao portavoz nacional, como digo, o BNG sigue evidentemente activo, sigue defendendo ali cuestións que debería defender un goberno galego que se precie de ser tal, e poñendo en riba da mesa todos os problemas que afectan a múltiples sectores da sociedade galega, que agardamos, en todo caso, teñan, bueno, acollida ou boa acollida por parte do goberno do Partido Popular. Para nós son orzamentos, en primeiro lugar, provisionais, evidentemente se modificarán, e se non, o tempo ao longo da legislatura, e en un sentido, ao longo da legislatura, non, ao longo do ano, e en un sentido peor. En segundo lugar, son equivocados, son fracasados de antemán, porque siguen a liña equivocada, xustamente equivocada para poder sair desta crise social, e en terceiro lugar, evidentemente, porque pagaremos, en fin, a escote, as consecuencias desas decisións, nos creemos que absolutamente erradas, do señor Rajoy e do Partido Popular, ¿no? Que son provisionais, bueno, pues basta saber que en riba da mesa están novas exigencias da Troika que os obligarán a cambiar en un sentido negativo, que siguen a línea negativa, pues, en fin, iniciada antes por Zapatero, ahora proseguida por Rajoy, eu creo que está tamén á vista de todos, e son orzamentos para proseguir pola vía de saquear ao povo vía, desde logo, aumento de impostos, disminución dos ingresos para seguir cebando a banca. Estos son orzamentos que favorecen, siguen favorecendo esa especie de gigantesca transfusión de sangue que se está producindo neste momento, da sangue do povo para unha minoría. É unha gigantesca transfusión de sangue, de recursos, para quitarlos a uns e darlos a outra minoría. E Galiza, pois é evidente que tamén o vai a pagar, dende logo, vía disminución de financiamento e, por suposto, un investimento productivo. E o pagará, desde logo, máis aínda, e eu teño que decilo así, bueno, despois de unhas eleccións ao Parlamento Galego, donde, naturalmente, sale reelecto o señor Feijóo, e de él non vamos a esperar que se opoñe de ninguna maneira a este tipo de plantexamentos negativos que se fan desde o Goberno Central. Antes o contrario, aplicaraos con entusiasmo, ¿no? E, polo tanto, pues, efectivamente, no, en Galiza, pues eso vámoslo a pagar claramente, ¿no? Ben, en calquer caso, a mí me parece que sigue sin resolverse os problemas de fondo, dende logo sigue sin resolverse os problemas de raíz, a causa dos problemas, entre outros, desde logo, pues ese modelo da Unión Europea hexemonizado pola emperatriz Merkel, ese Banco Central Europeo ao servicio básicamente de conseguir beneficios para a banca privada, sigue sin querer abordarse o control da banca. Efectivamente, seguimos no insulto absoluto, donde hai que pagar como prioridade, según o Partido Popular e o señor Rajoy, a débeda da banca, o sea, a débeda que xenera a banca, témola que pagar prioritariamente a costa da maioría social. É un auténtico escándalo o que está sucedendo aquí. Nos, en calquer caso, naturalmente, creemos que a dirección ten que ir xustamente polo lado contrario. Desde logo, nos seguimos pensando que, efectivamente, non podemos estar residuos en materia económica por unha, en fin, por unha especie de siglas non elexidas por ninguén, por unha especie de troika que non se sabe quen lle deu legitimidade democrática a
alguna para dirigir desde luego a Unión Europea, con un Estado español absolutamente sumiso a esas directrices, sin oponerse absolutamente de ninguna manera a ellas, sino compartiéndolas, y desde luego sin cambiar una orientación que a nosotros nos parece básico, ¿no? Efectivamente, habrá que volver a insistir en que aquí es necesario hacer una reforma fiscal para tener ingresos de manera que pague quien ten moitos, moitos, moitos cartos e non paga un euro ao fisco. Habrá que combatir o fraude, habrá que combatir os paraísos fiscais, e xa falando de gasto, desde logo hai que ir por outra vía. Hai que, xa que se fala de priorizar, nós creemos que hai que priorizar xustamente na dirección contraria na que fai o Partido Popular. E estaría ben, quizá, que nos preguntaran a todos e todos alguna vez, ¿no? Xa sei que hai eleccións, pero estaría ben que nos preguntaran polo concreto, ¿no? Si a xente prefire baixar os recursos para a sanidade e a educación, ou prefire que se baixen en gasto militar, en Casa Real, en tropecientas mil cousas na que se podría baixar, incluída a supresión das diputacións. No lo tanto, outra priorización no gasto, e do logo aposta polo gasto productivo e polo gasto social. Eso é a línea que habría que seguir a criterio do Bloque Nacionalista Galego, absolutamente antagónica que a que sigue o Partido Popular. E nos, o que nos queda é insistir efectivamente en que, eu creo que xa está ben de, en fin, de que se siga transfundindo, vamos, hasta la extenuación, ¿verdad?, a xente, para que unha minoría, cada vez máis minoría, sexa cada día máis rica e máis rica e máis rica e máis rica, ¿no? Algún momento haberá que darlle a volta a eso, e nos en esa disposición estamos. Nada máis e moitas gracias.